Conozco a secretaria do alpinista de Padróns. Aquí estamos preto de Ponteareas, en Galicia Sur, Pontevedra, minuto 91. Achégase a estos campos de fútbol da segunda regional. Hoxe enfrontase ao Gondomar Fútbol Base. Que vai pasar hoxe aquí porque dependedes de outros encontros, ¿no? Para estar aquí na mesma categoría unha tempada máis. Esperamos gañar para poder manternos na categoría. Esperamos que o noso rival máis próximo perda o seu partido. Que fai unha secretaria, unha rapaza no fútbol? Non sei, sigo este equipo desde que son pequeniña. Ten algún familiar, algún xogador, noivo, Sí, familiares aquí? meu pai é o presidente este ano. Teu pai é o presidente, un primeiro ano que leva. Sí, Manuel sí. Codeseda, que díxome que falara outra persoa, pois bueno, nada mellor que a filla para minuto 91 e chute gol de Popular Televisión. Cantos socios, díxome teu pai, estaba a punto de decirme máis ou menos, pero ao final non. Sobre 300 socios, máis ou menos. Pois son bastantes socios, hai equipos da preferente que temos entrevistado non teñen tantos socios. Si, é un equipo moi seguido aquí na parroquia, sobre todo, case todo o mundo ven a animar o equipo e son socios. Dende xoven xa coñeces este campo de fútbol onde está ubicado ahora mesmo, porque o sitio é idílico, Sí, dende que son pequeniña, veño aquí dende que nací. Por aquí os xogadores non se queixarán como en Bolivia, ¿no? O mal de altura. Aquí hai oxígeno, pero do bo. Exacto. Bueno, pois moitas grazas e veña, que sigas así enrolado aquí ao alpinista. Esperemos, sí. Hoxe un partido importante, ¿no? Trascendental. Pechades unha tempada que non foi doada que quixerades, ¿no? Tivemos lo complicado esta última xornada, estamos xogándonos ahora manternos ou decir adiós á categoría. A ver se temos sorte e conseguimos o resultado favorable e poder manternos. Salvar a categoría para outros equipos como gañar un ascenso, ¿no? O ainda mellor, ¿no? Porque Séndonos un equipo de aldea, temoslo, como quen dice, máis complicado a hora de fichaxes e todo, e polo tanto, para nós sería como a triunfo manternos na categoría. como podías dar a clave de todo o que aconteceu nesta tempada que se remata? Donde baixastes? Onde tivestes ese baixón de fútbol e que resultados que foron adversos, que pensabades o mellor que ibades a gañar e agora está nesta situación? Ao comezo da segunda volta deronse resultados non favorables para nós, entón aí foi onde notamos o baixón anímico entre os xogadores, que cando non tes resultados sempre hai baixóns morales, entón intentamos saber como se conseguimos hoxe, a ver que facemos. Perfecto.